O traballo que nos facemos aquí é armaje de redes e reparación tamén, pero sobre todo armaje. O mellor é que a nos gustanos moito, entón temos un bo compañerismo. O peor pois, é que é un pouco duro, pasamos frío, as redes veñen molladas. O traballo das mulleres nunca está ben valorado. O que pasa é que hasta agora había moita xente que o fixera, incluso ilegalmente. Faíanllo a baixos precios, cobrábamos unha miseria. Chegábamos a cobrar hasta 2 ou 3 euros a hora. A día de hoxe, sigue sendo maioritariamente de mulleres, porque sigue sendo un traballo mal pagado. Se fora un traballo ben pagado, estaban os homens en cabeza.